Queremos dar gracias a correos, servicios de paquetería, reparto a domicilio e taxistas. Grazas por traernos boas novas. Gracias por arriesgarvos pola nosa comodidade. Perdón por facervos repartir compras innecesarias. Moitas gracias a todos os bancos de alimento que están colaborando durante esta cuarentena. Ánimo. Quero dar as grazas a todas as organizacións sen ánimo de lucro que están axudando nesta pandemia. Gracias á Asociación de Madres por axudar nesta pandemia. Moitas gracias a todo o persoal de limpeza. Todo vai sair ben. Moitas grazas ao persoal de limpeza. Están expostas ao virus en todo momento. Cada día temos comida na nosa cuarentena para aguantar hasta o día que volvamos a ir a... Aos traballadores dos supermercados, porque gracias ao seu gran esforzo podemos abastecernos de produtos de primeira necesidade sen os cales non poderíamos sobrevivir. Gracias por o Neste vídeo quero lle dar as grazas a todos os nenos e nenas que nese confinamento se están quedando na casa. Aínda que sabemos que botades de menos o feito de sair á rúa e ver os amigos, estádelo facendo moi ben. Moito ánimo, neno. Seguro que moi pronto estaredes xogando cos vosos amigos nas prazas e nos parques, mentres disfrutade do tempo en familia. Moito ánimo a todos os nenos e nenas que están encerrados na casa. Pronto poderemos sair ás rúas. Juntos acabaremos con isto. Forza. Este mensaxe vai para todos os enfermos e os seus familiares. Queremos que sigades loitando como fixete desde agora. Non rendáis. Sabemos que podéis superarlo. Esperamos que pronto volvades a casa. Ánimo, estamos con vos. Grazas a toda a policía local. Grazas ao Corpo da Garda Civil. Grazas a todo o Corpo da Policía Nacional. Grazas ás Forzas de Seguridade do Estado.
Grazas aos agricultores. Grazas aos pescadores. Grazas ás lonxas. En definitiva, grazas a todas aquelas persoas que traballan para que nos poidamos ter alimentos e benes de primeira necesidade. Moitas grazas.